E ti de quen vas sendo? O programa que me leva pola calle da amargura. Madre mía. Músicos, actores, actrices, streamers, youtubeiras. Ai, Dios mío, cantamañanas. Para cantamañanas estou eu. Bueno, eu sempre teño un obxectivo no programa que é o de non esnafrarme, vale? Non causar feridos, nin que haxa accidentes, moito menos. No programa de hoxe, imos ter un actorazo, Sempre fijo que non sei quen ven, pero hoxe sí, hoxe vou atrever. A ver quen temos aquí, Sí, Federico Pérez. Moi bons días, que tal, tío? Que tal todo, tío? E ti de quen ves sendo? Eu, bueno, ainda non sei, déixame pensalo que non son horas. Eu son de Federico A de Palmeira, alá de Mazaricos. De Mazaricos? Mazaricos. Vamos que ter cuidado co autobús, que iso non está bo día por morrer. No, aparte teño un seguro cativo, así que... Ostras, firmaches o papel de antes? Sí. Sí, non? Sí. Bueno, entón non hai problema. Non sei o que firmei, pero... Os royalties, todo. Bueno, me tal todo, Ben, a ti por aí un sábado, non? eu... Non tens que facer, non? Xa de non saber xa me costa, así que imagínate un sábado está un patar na cama, joder, xa, como digo, xa viviremos cando morramos, hai que vivir un pouco. Ti tes unha historia de carallo. Xa tes uns anos cotizados ao lombo, Boa. Ainda estuve mirando outro día para retirarme, non me daba, pero bueno, xa... Non se dá. Pero non me importaba, algún día non me importaba. Os anos na tele deberían de cotizar o do. Eu por min, O réxime de artistas é toreros. Ese cotizas un día traballado son contache como 2 ou 3, co? Entón, pues claro, por eso ten máis tempo, pero bueno. Algún día de ter que aguantar algún gilipollas debería cotizar como 5 días traballar. Tamén outros a verdade é que son máis calmados. Son máis calmadiños, pero bueno, ben. Ti de pequeno sempre dixaxe, o sea, pensaches a ser actor ou dedicarte a isto? Ou que... Pois, non que sei, de alguna maneira sempre me chamou o tema, digamos, expositivo, non? Eu incongruentemente son un tipo bastante introvertido, non digo serio, pero hai moitos que se dedican a isto que son máis introvertidos do... Sempre me digo, son bastante introvertido, pero... Sí, incluso como vergonzoso, pois eso, pues cando era máis novo, pues tiña como máis dificultades para o rollo público, para socializar e tal. Entón, eu xa despois, claro, pasado o tempo, vendo ao que te acabas dedicando, vendo que bueno, pues que tampouco se che dá mal e tal, diste, joder, pues ao mellor igual o que foi todo isto, ou o que é todo isto é unha forma de enfrentarme aos meus medos, non? É dicir, bueno, pois mira, xa que non me gusta ou xa que me costa mostrarme en público, pois voume meter a todo. É unha incongruencia, pero bueno, ao mellor é... Bueno, pero é unha forma de terapia, é unha terapia, unha tabla de salvación. Terapia de choque, Claro, terapia de choque, totalmente. É que prefieres? Teatro, televisión ou cine? Que é o que máis te gusta? Gabi, eu o que prefiero é traballar. O sea, traballar. Estar aí ou en riba dun palco, dun escenario, ou diante dunha cámara, ou eso, pois, nunha serie, nunha película. Ao final, eu o que máis me gusta, non? Ao mellor é recurrente, porque teño dito máis veces, pero a mí o que me gusta é
por eso probablemente teña un pouco que ver co que falábamos antes, non? Da vergonza, da introversión. A mí o que me gusta deste choio é non ser eu mismo. Encántame ser outras persoas, vivir, como decía Sabina, non? Vivir na canción do Pirata, vivir outras vidas. Realmente é o máis bonito, porque non eres ti. A min, ou polo menos a min, é o que me seduce, o que me chama a atención, decir, joder, pois como será a vida dun tornero fresador que traballa en tal sitio, que ten os problemas que ten. Entonces, realmente eu creo que é o que máis me gusta. A nivel psicolóxico, porque eu falaba, tiven aquí a Paulo Meixe, xa sabedes ahora, non sei se vai salir isto antes ou despois, ahora xa está. Eu admiro os cómicos que cando están ao mellores nun público en directo, nun teatro, estar preparado psicolóxicamente para non ver que non se rin, porque iso é seguir. Con tu cadilla que a tua temblanza aí e tal, é dicir, guau. E sobre todo porque cando vas a unha función teatral ou a un monólogo, non? Ou a un monólogo de comedia, por exemplo, que eu tamén fago, máis ou menos ti tes un pouco o mesmo repertorio, pero unha cousa é actuar nun sitio, outra noutro. Unha cousa é actuar de repente despois porque solemos actuar polas tardes noites, ti pasas o teu día, ao mellor ese día foi malo polo que sexa, e tes que chegar, e ti tes que ser o simpático da noite, e a xente tes que ir contigo, pero de repente hai algo que non, ou hai imponderables, ou hai situacións, por exemplo, eu non sei tampouco sei cando vai salir isto, pero valenos para contextualizar. Onte, por exemplo, actuei en A Laracha, non? Fixe un monólogo, chamase, xa que o sabes, voucho contar e cantar, porque tamén meto cancións. Que guai! Sí, son versións, parodias así de grandes clásicos e tal, con letras casi inventadas millas, e resulta que onte cando cheguei, pois o técnico, con meu pobre, non, foise a pinza ou que fora, non levou o portátil para lanzar as músicas coas que a base musical e instrumental, efectivamente. Entonces quedaba como media hora. Entonces de repente hai un cortocircuito, diste, Dios, e agora que? Porque eu, claro, este espectáculo teño bastante estruturado para que sexa falar un pouco, cantar. Vale, acabaría facendo de alguna maneira, pero quero dicir, pasa algo así. Pero é que realmente cando se fala da maxia do directo é esa, que pode ser maxia ou pode ser un putadón de día. Entonces, ao final, pois, houve sorte, veu unha rapaza que traballa ali, trouxe un portátil e salimos pa diante. É o que a traxedia que se mascaba a traxedia de Dios mío, acabou sendo unha función maravillosa. Maravilloso. É que eses mini desastres ou desastres, depende tamén como o leves ti na actuación. Eu creo que xente se di, pois mira que tal, ou igual é a parte da actuación incluso. Bueno, tens que tamén xogar a eso, non? A eso, tal a punto facerlle ver a xente o que é realidade, o que é ficción. É un pouco tamén como o que contas, non? Que eu, claro, falo moito de vivencias persoais, pero ou meto moito a personaxes da miña vida que cos que vivín moitas cousas, pero cos que outras non as vivín, pero fago como que as vivín, que é tamén o bonito, non? Ao final contas cousas, é vivir outras vidas, non? Como digo eu, ainda que sexa a miña, non? Por exemplo, nun monólogo falo moito de min, pero non acabo de ser eu. Que a min pareceme precioso, non é? Eu sempre recomendarei a todo Dios unha frase de, non sei se pos que vistes a película Encallados de Alfonso Zarauza, non? Tuve unha sorte de traballar nela. Aí digamos que se recrea unha situación dun director de cine con dous guionistas que son, veñen ser dous dos zopilotes, os creadores de Eravisto, de Ari Galicia e tal, e máis Alfonso Zarauza. Entonces hai un momento da película no que
no que o personaxe que interpreta a Maía lle di ao o director dille, joder, pero vos o único que facedes é copiar cousas. E di, sí, pero copiamos o que está ben. Entonces di, pero ti que te crees que é isto do cine, non? Sí, está moi ben, está inventado. E ao final todo isto é mentira e artificio. É unha mentira, é unha gran mentira, non? É unha ficción, é unha gran mentira. Que pode ser basada na realidade, que todo o que ti queiras, pero ao final é a maxia do cine, é da tele, é do teatro, que é todo, é outra cousa, é outra cousa. A min petoume a cabeza unha cousa. Estuveches na Casa de Papel, tío, cando te vi? Sí. Tu vestes a sorte de verme. No, pero aparte... Hai xente que estuvo vendo o capítulo, a ver, nun momento foi mixar, e cando volveu xa salir, No, pero estaba así. Oh, parece así. Ese momento, como foi aí, sabes? Porque, bueno, cadrou así, nada, estos xordira porque as directoras de casting da serie conocías por facer, algunhas probas con elas, e algunhas das probas saíran, bueno, corren cousas. Despois daquela peli de Jorge Coira, 18 comidas, pois elas viran e gustaralles, entonces, bueno, pois desde aquela, pois chamanme de cando en vez para facer así algún casting e tal. Entonces chamáranme para facer unha proba para o personaxe de, eu non me acordo o nome, pero non me acordo o nome, pero era cando pois eso, non sei que temporada era, a terceira ou cuarta, montan esta carpa, sí, que está... entonces hai como un mogollón de policías, e hai un deles que chamase Antonio Romero, o actor, Antoñanzas, creo que se chama, sí. É así, policía, joder, que é o que se tira a piscina desde a súa casa. Bueno, pois chamaronme para facer unha proba para ese personaxe, e bueno, finalmente non saliu, pero o bo que ten o tema dos castings e das probas, que muitas veces, bueno, pois mira, non che collemos para isto, pero collemos para isto, para algo máis pequeno, e saliu así, e ali me vin eu no medio de... Que opinas de que un mallonín, de que o padre Casares despois se dedicar a roubar vacos, tío? Bueno, porque unha hostia mal dada. Eso é o que se chama unha hostia mal dada. Home, a ver, joder, eu sei, Pedro Alonso. Pedro Alonso, un tipo con moito talento. Todo terreno, é un todoterreno, é un... Claro, ver o padre Casares, pois ver ese papelón de un dios. A ver, joder, Pedro é galego. Da zona de Soutomaior e por aí, criouse en Vigo, pero tamén moi novo marchou para Madrid. El xa botara máis tempo en Madrid, despois tuvo outra época, outro periplo galego, que foi xa aí na época de, bueno, fixera algo en Pequeno Hotel tamén. Sí. E despois xurdiu todo o tema de Padre Casares. Que eso foi unha serie. E va, ostras, lo que che dicía, tin. Parece que foi, pero a mí me ver Dios, mellor dito. É moi mítica. É moi ben, eu, joder, Natal, con el, tipo, con ele e con todo Dios, claro, joder, a Morris xa o conocía, pero aí con Morris tamén fixamos... Vaya combo aí, fixamos aí un... E tin pola calle. Hostia, con o Josito todo. Algo así, que houve unha época que foi unha fiebre, tío. Sí. Foi... Seguimos dicindo... mira o de a Conojosito. Sí. É realmente deste... Porque pode haber xente que non lle guste, tal, eu, para min, é o máis bonito que pode haber. Quero dicir, si está moi ben, se che dan un premio, todo o que te queiras, pero ti consideras algo máis bonito ou máis premio que vais pola calle e a xente se siga acordando e che digan, o sea, pero cunha sonrisa na boca, Josito, que o Conojito, ou bueno, era visto xa, nin che conto, claro. Hai algo moi simpático, que hai xente que xa me ten pasado, que di, mira, aí vai Moncho, o de Padre Casares, ou aí vai Josito, o dela visto. Mestura, fan aí un crossover que se chama, non? Mestura aí. Pero bueno, no, a conta de eso tenme pasado situacións moi divertidas, que despois hai xente, sobre todo xente maior, que non é que non distinga, pero quero dicir, ti para eles
eres alguén da súa familia, non distinguen se estás na tele, se és un personaxe de ficción e tal. E un día estábamos máis uns colegas no mesón do Pulpo. Anécdotas. Un día estábamos no mesón do Pulpo, por aí uns... E de repente eu estaba comendo e ven unha vella por detrás e meteu un hostión aquí detrás. En serio? E dixo, que fai, señora? Pero... E tal. Me cago en tío, Josito, espabila, home, espabila que entre o cura e o alcalde fan de ti un pandeiro. E teu un hostión así de tal. A ver, Ollo pa vella. con cariño, non? Con cariño, porque pensei que me tiña cariño, pero bueno, xa era unha confianza que... Sí. E pois pasárame outra cousa, tío, xa máis desagradable, porque isto ao final... Sí, a ver. Señora maior, 70 e pico, 80 anos, sí. pero pasárame unha cousa ali ao lado da Plaza de Galicia de Santiago. Iba andando e pasa un tipo así, manoso ou máis novo e tal, tipo, vías que... tío, non me botou un esbirro, un escopitajo na cara. Bo. E digo, que faso? E tal, non sei que, tía, mas o teu alcalde pseudo-comunistas e tal, o comunismo é outra cousa, tal, tío, a ver, joder, a ver, por favor, que é unha serie, joder, que esta é unha serie, que estamos facendo personaxes parodiando e tal, bueno, non me dou tempo, o sea, ni me expliquei nin tal, que se, con todo, eu son un tipo tranquilo, pero tamén sou un jancho, non quero facer apología. No, que va, no. Pero tío, digo, que faso? E tal, o tipo escapou rápido e tal. Non sei que tal. Ven aquí, pero tipo escapou. Foi vindo por iba, foi cobarde. Joder, a mí dimo que me teñas que decir, o digo, non me gusta como tratar de soldades, mas que eu son o primeiro en entender que bueno, non a todos nos gusta. Hai xente que non sabe diferenciar da ficción á realidade. Claro, que de feito pasoulle a un actor. Había unha serie en Netflix que se fixo super, que era, bueno, por 13 razones. Sí. Sabes cal é? Sí, porque eu teño dúas rapazas pre-adolescentes. Aí. Conoces. Están aí. Sí. E claro, bueno, unha serie bastante dura, Sí. de ver e todo. Sí. E o chico que abusa da tal, levou por todos lados en Instagram, en todo. É un actor. Claro. Non é que este abusando dela... É unha realidade. Non sei Bruno Gans cando fixo de Hitler. Non sei, mataría, non? E pasou yo de Juego de Tronos. Viches Juego de Tronos? Sí. O Joffrey. Hostia. Que era, a ver, Tamén. un auténtico cabrón na serie, Tío. pero Ah. fixo tan ben que a xente odiaba a muerte. Pero ao final eu que sei. Ao final son casos moi Moi aislados, sí. moi aislados, pero bueno. Moi aislados, pero a ver. Chama a atención. Pero bueno, nada, en definitiva que ojalá sexa Josito toda a vida e Moncho e bueno, Bonito que che sei que compartiches gran parte de mí, o sea, con era visto, bueno, o Padre Casares, porque eu via con meus pais, sí. a tope con Padre Casares, eu creo que o padre xunto o libro de familia, foi esas, bueno, que máis teño presente, pois, quitando Mareas Vivas, Pratos Combinados, que por mí xa foron o top. Sí. E foste guionista de Mareas, son? Ou estou me liando? En Mareas Vivas eu que fixen foi... Bueno, eu de feito empecé nesto en Mareas Vivas. Mareas Vivas. Eu fixen filoloxía galega e tiven a sorte de que na serie estaba Rosa Moledo, amiga miña e veciña, da que me cambiaba os cueiros cando... ese plot twist. Entón, claro, digamos que foi, bueno, Mareas Vivas foi un pouco o boom audiovisual galego, porque hasta ese momento, pois sí, estaba Pratos Combinados e tal, pero Mareas Vivas cambiou un pouco tamén a forma xa de facer audiovisual. Eso non se vía. Pois de feito eu empecé na tele así, como entre que tamén fixera filoloxía, era un pouco da zona, non? Mazaricos, a Costa da Morte e tal. Entón dixo, mira, joder, fai falta aí unha persoa para botar unha man co tema de asesoría lingüística e tal. Entón empecé aí, empecé, pois eso, pois con, imagínate, con Miguel de Lira, con Luis Tosar, con Luis Zahera, con Mela Casal, con Isabel Blanco. Eso pagaron e aprendín, que para min foi a miña escola. A escola de moitos, tamén, e dixo, joderte, estou aquí con todos estos cracks, dicíndolle como teñen que decir, como teñen que falar, e a veces estou eu aprendendo, entón, pois, bueno, pois, aí tamén fixen algunha primeira secuencia, non? Así como actor,
E aparte, pois sí, tamén estaba Dani Domínguez, nunha época que estaba Dani Domínguez, que faleceu hai pouco e tal, un guionista, profesor de guión, un mestre, non? Entón, eu botarelle morro tamén, e dixerei, mira, a mí tamén algo me gusta escribir e tal, eu di miña nai sempre, se non sabes facer unha cousa ben, fai varias a que sean mal. Entón eu, dixo, joder, poden facer unha prova, e fixo unha prova, e acabei facéndose tamén algún guión, sobre todo diálogos, porque, bueno, os argumentos, había un equipo que facía, eu facía diálogos e tal, fixen así como varios capítulos, despois tamén como se chama, As leis de... A Terra de Miranda? Terra de Miranda tamén, e nas leis de Celamella, pois tamén fixen algún guión. Bueno, eso tamén gustábame, ao final, eu que sei, cando... Terra de Miranda, gran serie tamén, Sí, Cabo Alfonso Ángeles... así, María Bouzas, Luis Iglesias, Farruco, gran Farruco, pois, hostia, conocer a Farruco, entablar amistad con él aí... Tu veches un pouco de síndrome do impostor, en plan, que cojones fajo aquí? Hai notes. Hai notes? Sí, en plan de... Sí, carallo fajo aquí, que pinto... Intentando así documentarte un pouco, non? Sobre onde poden vir eses, digamos, esas cousas da psique, non? Da mente humana. Es que hai xente, joder, consagradísima, que non teñen xa máis que demostrar, que ainda hai momentos que di, joder, pero eu realmente, eu aquí, este é o meu sitio, estou quitando o sitio a alguén, non sei que, pero ainda ven má mente agora... Empatiza contigo, Hostia, que a min ven má mente agora Pico, de acórdome a pouco antes de morrer, fixeran, non sei, fixeran aí unha homenaxe en Noia, na mostra de curtas, e un dos vídeos falaba el deso, decía, joder, hai temporadas nas que non hai nada, non hai choio, tal, porque ao final isto parece que os actores e actrices temos choio seguido. Estades en Lamborghinis. Eu non me podo queixar, a verdad, pero o 90% dos compañeros e compañeiras ou non choian, ou choian, pero moi pouco, eso, realmente, a realidade da profesión é esa. E Pico decía, joder, botas temporadas ao mellor que non che chaman, que non tá... E tú dixiste, joder, pero eu valerei para isto, Pico, eu valerei para isto será o meu, eu realmente metinme aquí porque tal, estou usurpando, claro, joder. Pero, bueno, son os medos de cada un. Supoño que o fontanero, cando non ten choio, bueno, o fontanero ten choio sempre, pero os electricistas agora máis, coa pau, pero supoño que todos tenemos... No, pero no traballo manual, os mecánicos, os electricistas, claro, son profesións que houve tanto auge de hai que sacar unha carreira, hai non sei que, non sei canto, e iso se traballo manual. Totalmente. Eso fai falta. Sí, é que é así. Por eso mesmo tamén cobraron como máis importancia as profesións. E dixe, joder, pero supoño que haberá para todos, non? Claro. Tamén ese sentido que dixetes antes, bueno, quitando a anécdota da bella, máis do tipo que se meteu toda escopitada na cabeza, o cariño da xente, sabes, de cando te paran e todo eso, aí tamén che é como que chanche, non? O sea, como diste, pois claro. Que o meu traballo faga feliz a tantas personas, a ti iso ten que che hinchar o peito, sí ou sí? Totalmente, sí. Supoño que tamén será a delgada línea roja de hasta onde che enche o peito e hasta onde che enorgullece, pero pasar a mellor a línea de decir, soy la hostia. Claro, hai que filtrar, son un dios, que despois velo, non? Eso pasa moito cas estrellas de rock e tal, e xente que tal, chega un punto que ao mellor igual non das xestionado ou controlado. E volverse loca é super fácil, O ego, non, o ego é non é que sexa necesario, é que está aí, forma parte de cada un. Outra cousa é como nas persoas, como depois o vaya gobernando, pero ese é o problema, non? Que ao mellor xa te volvas xa te pasas da raya. Pero é o que che decía antes, o sea, hai mellor premio que a xente che e despois outra xente que ao mellor non se atreve a decirche nada, pero ves que se quedan e que piran e tal, tú, eu non quería molestar, pero tal, non é molestia, joder, a mí polo menos non me molesta. Entonces veñes que o respeto, que o máis... As 5 da mañá que che veña que che tira un cubata por riba e tal, e tú, o sea, un pouco incómodo, pero bueno,
Tes ti recorrido no mundo da festa? Ti vas a Santa Comba. Efectivamente. Sí, Santa Comba é... Santa Comba, Ben vale unha vida. aí ti pillarías o auge de Santa Comba full. Sí. A que pubs ibas? Bueno, pues, home, eu fun desde as Xallas e a Galaxia, que era a sala de festas que é a Pentagrama, e despois suposto o resto sobre Airbnb. Non de... Joder, que eu sempre llei outra época. Claro, eu ti as Xallas, e despois as Xallas despois xa A Galaxia vina a pechada. Galaxia Xa vina pechada. pechara despois, e a Pentagrama seguíamos indo, pero despois si tamén creo que xa tamén acabou pechando, e despois quedou o tema solo Paz. Tablar Flamengo. Tablar Flamengo. había máis licencias en Santa Comba Increíble esa. que en Sevilla, casi. Sí, pero... Tablar Flamengo. O que é un pobo en sí, o nivel de festas. Sí. Eu levei xente de Madrid aí, e digo, ti mira isto. E pero isto que é? Isto non é normal. É solo esta calle. É solo vías cabezas. Sí. Cabezas, tío. Co frío que facen en Santa Comba. Eso é seu, que eu é por iso esa imaxe de pleno inverno, fer un frío de oro e a chavalada ali en Manga corta, as tipos en vestido. Digo, que hora morres. Entalas ali co frío. Era visto, ti sabes, isto sabe moi pouca xente. Adiante, exclusiva. Era visto, sabes como os pilotos como querían chamar a serie? Mazaricos. Querían que fose, sí, que eles querían darlle ese punto paquero, non? Como Dallas, logo. Estás leve, efectivamente. Alas e tal, non? Mazaricos e tal, era un terra de vacas, tal, tumba. Pero que, a ver, era maravilloso. Que pasa? Que na galega, polo visto, creo que lles dixeron, mira, mola, pero se pasa o nome dun concello, despois van decir os outros, porque son ese non o outro e tal. Entón, para non crear controversia, acabou quedando era visto, está guai, era visto. É unha frase moi típica galega. Eu creo que foi unha gran escolla tamén. Sí, totalmente. Pero bueno. Aparte é fácil de recordar porque usou casi todo Dios. Sí, no, era visto. É moi noso, é moi noso. Aparte é moi cuñado tamén. xa enlazando con cuñado. É moi cuñado tamén, en plan, bueno, era visto, tal, xa, non, o que todo lo sabe, todo lo entiende. Cuñados, Entonces, pues bueno, así quedou. Falando de cuñados, vou echar a miña opinión. Que ben traído. Flipas, nin que estuvera aquí, nin que estuvera higienizado todo. Non está, non vas a pasar agora aquí. Non, está todo impro. Cuñados. Cuidado, non vas levar ao perejil este. No, perejil non podemos levar por diante de 20 que hai. Hai moitos, non quero. Se non levamos a un non pasa nada, Eso non se resinte. Para que aparte, bueno, total, grava para aquí. Non se podemos fijar que levamos por diante unha pedra que non pasa nada. É o bo desde estar enfocando para aquí. Co tema de cuñados, vou echar a miña opinión. Sí. É iso que din que as segundas partes non son boas, pero gustou máis a segunda que a primeira. Teño que dicilo que dijo Dios, fora a preestrea, o sea, que ali en Ourense. Sí, con Ourense, sí. Sí, estaba desunzuante. Tú estabas... Sí, estaba... Prado Rúa, sí. Sara Seco, sí. E dixen, porque tamén iba ca expectativas de, segunda parte, é un mítico que se suele pensar. Sí. Xa van a sobreexplotar, non sei que. Teño que dicir que me gustou máis a segunda que a primeira. Eso que para mí a primeira foi unha comedia. Foi a ver incluso con xente, sabes, que moi ajena a este tipo de películas e tal, e pasarono moi ben, que para min iso é máis difícil, porque cando vas así con, esta merda de película, non sei que salira, que rápido me pasou, e tal. Non é o único, a mí xa houve máis xente que me comentou, seguro que outra moita que non me comentou, pero que sí. Aparte,
o das segundas partes, non? Que nunca foron boas e tal, é máis nunha comedia, porque as comedias dá a sensación Sí. que cando faz unha segunda é pa, bueno, ese efecto Santiago Segura, non? Que de puta madre, que Bueno, é un pouco para ese- estirar o... Se te asegura é de estirar hasta reventalo, Vai facer Padre Non hai máis que uno hasta que O 25 xa. chega a abuelo. Bueno. Tal, pero, bueno, industria, joder, así faga moito, Ah, novela, nos chama nós. Santiago, un saludo desde aquí, vai. Eso aí. Torrente 27. Torrente 27. Me debes 10.000 pesetas. O novo Cañita Bravo, podemos ter. Entonces, que pasa con cuñados? Con un e con dous. Eu, xa que estamos sincerándonos e tal, a mí a que máis me gusta é a terceira, que ainda non saliu. No, é broma. Ojalá. Agora estamos aquí, Ojalá fiamos terceira, no. A nosa idea realmente nun principio foi como naceu Para Cuñados, quedar como- era facer unha serie, joder. Ah, é unha serie. Sí, nós que tíamos idea de... O que pasa é que ao final Bueno, non se acabou de andaba a Antena 3 polo medio, tal, despois a Galega tamén e tal. Entón dixeron, bueno, mira, pon a serie, parece que non hai posibilidade, entón xa que temos algo montado, vamos. Araceli diseñou aí, Araceli Gonda, fantástica, diseñou aí un guión de película. Entón, pois acabou sendo unha peli. Eu, vou ser sincero, a min pareceme, como película, pareceme máis redonda a primeira. De trama, desa resolución final, esa sorpresa con Sabonis escondendo os cartos na chimenea, lanzando Ese momento épico aí. exterior e tal, eso que non esperas, non é? E o bo das comedias tamén é ese punto de que non esperas algo. Pareceme máis redonda. A segunda pareceme tamén moi boa, moi ben feita e tal, pero agora, que ten a segunda, non? Por que lle gusta a máis xente ou por que tal? Que ten o punto do entroido, joder. Sí, Entonces ten esa parte como máis desenfrenada, máis hilarante, máis loca, máis tal, do entroido. Eso tamén fai que nós estemos noutro punto, o rollo de empezar xa unha peli, 3 tipos disfrazados, con pelucas e tal. Joder, xa che mete nun rollo... Sodes un trío moi bo. Moi bo, teño que dicirla moi bo. Tedes unha sinerxia que eso transmites a través da Eso é unha sorta, sí. E iso conectades moi ben, e cando se conecta moi ben entre os tres, porque, joa, editores ao mellor que non... Tío, que non se transmiten eso. Pero vos parece que sodes reales. O sea, que sodes así, joa, sabes? Entonces, claro, ese caralleiro... Algo hai, pero sí, no, a ver, eso tamén é, efectivamente, é unha sorte, é unha ventaxa que somos, joder, ainda por cima, amigos, bueno, para min son referentes, son tanto, xa te decía, eu, joder, empecé nesto con Miguel de Lira. Pois eso, para min é compartir hora. Para min é mestre e afortunadamente xa amigo tamén xa desde aquela. Turia é máis recente, pero idem de lienzo, non? O sea, xente a que admiras e tal, compartir cousas con eles. Entonces, claro, é como ti miras tos ollos e sabes casi o que está pensando o outro, sabes que é, sabes por onde che vai salir, e funcionamos moi ben os tres, somos salvando todos os respetos, pero somos unha especie tamén de hermanos Mars, que funcionan, ti posnos a cada un por separado, e vale, pero cando están os tres xuntos... É explosión, é bomba nuclear. Entonces, realmente somos tres, pero é como se fóramos un solo personaje, non? Pero eu creo que realmente funcionan ben. Bueno, é unha sortaza, tío, poder traballar con eles. Teño que dicir eso, transmitíchelo totalmente a través da pantalla. Salícedes fora da pantalla. E iso foi increíble, o sea, que foi maravilloso. Como viven as túas fillas? Os pais salen na tele e demais, cando as buscaras no coles, Pois, a ver, xa son preadolescentes, adolescentes, 13, 14, tal. Non, espero que se ven isto non lle vai gustar que este falando dela, porque están nese punto. Nese punto. Durante todo este tempo foron vivindo o proceso, non? De decir, ostra, papá é, bueno, pois é máis ou menos conocido, sale na tele, fai pelis, fai series,
bueno, eu nunca saberei exactamente como viven, porque eso só lo saben elas, e por ahora, supoño que cando sexan algo maiores e tal, falaremos desto e dirán, pois eu vivín isto desta forma. Agora dá má sensación, non é que reneguen, pero están nun punto de no, sabes como como éramos cando éramos adolescentes, claro. E deste punto de rexeitar todo o que veña dos seus pais no, papá, ti deixame a min, que desto non sabes, e tal, entón, que pasa? Que despois, por outro lado, coleguillas delas, seus colegas e seus colegas, de repente dinlle, teu pai, vin a teu pai non sei que, ou meus pais viron a teu pai nunha peli e tal, e ven que os seus colegas que lles mola. Entón dicen elas, hostia, pois... meu pai era jefe. Entonces, claro, están aí, supoño que estarán aí nunha diatriba. Claro. O sea, a ver, eu... No, pero as hormonas nese momento... Entonces, aí o que hai que empatizar, estar aí, a decir, acompañalas nese proceso de buscar o seu sitio, de encontrarse. Vamos, entón... Chao, Antonio! Joder, mira onde estaba o tráfico. Antonio é un capitán, é un general, como se chama, un aquel de tráfico que nos fixo un día un control, estaba aí agora co radar. Bueno, mentre non nos paren agora tamén. Bueno, estaba ben non parar, pero... Miros dicindo, sí. Entonces, claro... Era que empatizar con momento no que viven os adolescentes, non? Que é, bueno, pues eso, buscar os... Que nós tamén o fomos. Claro, efectivamente. Claro. Pero bueno, no fondo creo que algo de orgullo tamén sinten, e molalles que pasa, que é o que che digo, non están no momento de chegará un futuro e dirán, papá, con modas, tío. Sí, ahora está na época de papá, papá pasado, rompeme aquí o huevo, déxeme aquí, estou meu rollo, tal. Cajo de pasta, pero despois non me rayes, tal, que pesado, tal, xa mo dixaxe 20 veces, eu ainda por encima son algo rompegollóns, eu son dos que, bueno, María di unha cousa unha vez e xa está, eu digo, porque non sei que, eu falo moito con elas, falo demasiado a veces, entonces acabas como perdendo xa, e cando un tornillo se pasa de rosca, eu tamén xa falo demasiado, entonces ao mellor xa me perden tamén, e mira mo gana, non me toca, carallo, xa deixame aquí en paz. Penso, bueno, é o típico sí, eu creo que, xa se dixo, nuns aniños dirán, joa, tío, non fixo meu pai. Bueno, sí. O orgullo ten, non é? Que sabes, o orgullo de papá. Eu tamén lles digo, tamén lles digo, porque isto tamén viviron algunha situación, porque, bueno, pasou de feito en Cuñados, en algunha outra, unha serie que se chamaba Os Argonautas, que era unha serie sí, de Porto Cabo. Estaba aí Lidia Veiga, creo. Estaba Lidia, sí, que é maravilloso. Maravilloso, canta. Bueno, un pedazo de actriz, pero é un pedazo de persona. E seu pai, Xan, tamén son moi boa xente, eu teño moito cariño. Entonces, pois, fixeran elas proba tamén, casting para algún dos personajes e tal. Entonces, eu aí tamén lles dixe, oye, se vos apetece, a min dixeronme, oi, as túas fillas querían probar e tal, entón tamén fixeron proba e tuveron aí como algún momento de tal, pero bueno, tamén, e aí foi tamén onde xurdiu un pouco a idea de, porque con todo isto de Instagram, de tal, das redes, non, é onde ven a xente que di, pero, a mí gustame fulanito porque é moi conocido, ou é moita fama, eu quero ser conocido como fulanito, digo, non, pero mira, quero dicir, a interpretación, a ser actor, ser actriz é unha profesión, ser actor, actriz non é ser coñecido, eso pode che vir despois, ou a fama, ou que te conozan máis ou menos, eso ven despois se ven, senón isto é joder, gustache actuar, gustache eso, pues ser outra persoa, o que falábamos antes. Entonces, claro, elas todas esas ferramentas non as teñen, pero dille, oi, a vos queredes facer unha prova? Sí. Bueno, se algunha vez se meten a este traballo, que non sei se teñen xa idea de
eu que sei, do que queran ser de maiores, ou che o mostraron. Bueno, están ainda nunha época que, ao mellor, dentro de 2 anos dinche que queren ser veterinarios. Efectivamente. O sea, son cosas, sabes? Moitas veces hai, incluso nós, que para min, con 17 anos, que é como casi a media de edad, onde xa tens que decidir o que vas a facer, Sí. e para min eres moi nojo. Claro, menudo, cara. Por eso é moito Sí, pero vivimos nesta sociedade que che apura, a todo. que che apura, e despois que che apura, digamos, que che vai facendo o rejo tamén, en plan, que che vai botando a agua polo rejo que tamén queren en plan, unha profesión que teña salidas e tal, bueno, a ver, unha carreira de salidas. Con salidas que ao mellor non eres feliz tampouco. Salidas ainas en Ikea. E ainda así. Ainda así. Pero eu que lles digo, mira, intentade facer o que queirades, o que vos guste. É outra cousa, é o que poidades tamén, Claro. Porque non é, eu quero facer isto, bueno, unha cousa é o que se quere, outra que se pode, para aí dillo sempre, a vida non é o que quere, pero hai que querelo. É dicir, as cousas, joder, a historia da humanidade é así, son moi utópico, porque creo que hai que ser utópico, hai que soñar, hai que pensar Eu tamén en que tienes os que proxectan. claro, hai que dicir, joder, non, é que isto vai ser imposible, pero todo xa non o faz. E non conseguirás eso, pero conseguirás outras cousas pensando en que poidas conseguir eso. Para elas o mismo. Tío, joder, aí tamén ciego a mí, gustame a literatura, gustame isto, pois dalle, vai romper, mira, moita xente que che diga, bueno, eso, pa que vale? Como que pa que vale? Joder, seguimos así neste, eu creo que o mundo vai como vai un pouco por eso, porque pensamos demasiado somos demasiado prácticos, demasiado, hai que ter abogado, dereito, económicas, empresariais, e tal, hai que ser aquí, ou que din profesión de éxito, pero que é o éxito? Claro, o éxito para un é ter o meu salario, o meu traballiño, a miña familia ben, ese é o éxito. Iso é o éxito. Non, é outra xente, outra xente vive ao día, vive xusto pa tal, non ten pasta, pero o seu éxito é poder vivir con a tranquilidade, ter unha hortiña, poder ler todos os días, ao mellor 3 horas ou 4 ao día, estar lendo e digo, hostia, para min este é o éxito. É a felicidade. E outro dirá, pois mira, vai a pringao. Claro, outra xente necesita ter 4 coches, pero, bueno, despois diste, quen marca eso? Quen marca ese éxito? Quen son os demais para decir? Cada un ten o seu ritmo, Totalmente. cada un ten as súas metas. Claro. Non vos meter na vida dos demais. Que carallo. Pero se a mítica señora Metido na vida dos demais, facemos un programa, vale? Como se chama? Os que foron ahora para a primeira, os estaban en Telecinco. podemos facer un programa e chamarlle cada can que lamba o seu caralho. Efectivamente. Igual ten éxito, Efectivamente. Están vendo isto e se están Sí. cada can que lamba o seu carallo. Sí, eu... Faime un top 3 das túas películas favoritas. Que dixaste, Dios, é que isto ten que ver todo o mundo para mí. Non está porque se en orden de favoritismo, pero faime 3 películas que para ti estas. Última película que este Dios. Eu, por exemplo, mira, En el nombre del padre, a peli de Daniel Day-Lewis que é encarcelado injustamente porque pensan que é un terrorista do IRA e tal. Esa película marcoume moito, porque foi unha das primeiras pelis. Eu vin moito nos anos que estuve en Herbón, vin moito cine porque había un frade franciscano que lle gustaba moito o cine e tamén me marcou un mogollón toda esa época. Pero eu realmente ao cine físico fun por primeira vez con 16 anos e se che días a verdad, vouche decir, xa que teño que decir 3 películas, probablemente non sexan as que máis, porque claro, facer unha lista é jodido, as que máis me gustan, pero as que máis me marcaron porque foron as 3 primeiras películas que fun ver no cine, nunha sala nos multicines Norte, ademais, se acordan, nos multicines Norte en Vigo,
as 3 primeiras películas que fun ver no cine, que foron Silencio dos corderos, Uah. En el nombre del padre, Drácula, de Bram Stoker, a de Francis Ford Coppola. Sí, evidentemente haberá mellores figuras e tal, pero que a mí me marcaron e que hoxe en día as sigo vendo e vexo ao mellor unha vez ao ano as 3, como moitas outras, pero esas 3 e sigo as vendo e síguenme levando A ese momento. aquela salilla. Qué bueno esa, Pero con 11, 12, 13, 14, as que nos poñían ali en Garbón, e puxaron, eu di bien, Psicosis, de Edo, que bueno, tamén me marcou, sigo a vendo, está Psicosis, Apocalypse Now, El hombre que pudo reinar, bueno, tamén nos metían, como se chama, Regreso al futuro, a de bueno. X, Psicosis. o sea, El exorcista. Tuve unha sorte. El exorcista vine. Para mí El exorcista top 1 claro. película de terror, Claro. E di de hoxe non se fan películas de terror como esas. A profecía. Wow. Se chama La semilla del diablo. Son moi fan de todo ese tipo de pelis de terror. A mí encanta, son moi friki de demais. No, mira, eu fago unha pregunta clásica tamén aquí. Canta pastas o banco? No. Cal é o patrimonio de Fede? Pero non, tampouco. Eu non teño problema en decir, eu no banco teño 13.500 euros. Eu son máis de meter no colchón. Sí me gusta. Na vija. Ali, envasados ao vacío. Aprendeu de cuñado, sabes? Ti algunha vez, que como non fixeches, non sei, igual, trallaches no coche? Sí. E ti crees que é un bo sitio para trallar? Eu, de feito, e non contaba onte na Laracha, de feito, perdi o virgo No coche? no coche en Santa Comba. Volvín outro día e ainda non encontrei. Eso conto no melhor. Perdi o virgo en Santa Comba e outro día volvín, pero ainda non encontrei. Pero sí, en Santa Comba, sí. Ostras, que... Este é a confesión por dentro. Pero, nun coche, ti? Un coche. Sí. Estaba nervioso. Foi unha merda. Nervioso. Foi unha merda. Sí, pero bueno, dentro de ser unha merda é das mellores. Que hai xente que se traumatiza, Sí. Que di, no, bota tempo, Sí. No, esta non é merda. No, Pois despois xa é unha merda que lle coges o justo. Claro, efectivamente. Pero non é cómodo, Non. Non é cómodo. Non é. Ti sabes o que, joder, que hora non iba a decir, hai unha persona que veo aquí que dixo que malo é o freno de mar. Que había que ter moito cuidado co freno de mar. Hombre, depende para que o uses. E o verdade dixo, en que o malo hai que ter moito cuidado co freno de man. E dixo, bueno, ahora nun coche novo, xa non hai ese problema. Ves? Xa non hai ese problema. Xa probou os coches novos. Vale. Pero sí, pero... Eu, home, non... Pois é un bo chiste. Que gusta, cariño? Sí, non son eu o freno de man. Ora meto no monólogo eso, Home! Sí, aparte, de feito, teño unha parte na que falo algo deso, non? De recuperar un pouco a vida sexual cando chegas a certa edad. Éntrame ben, iso, nunca mellor dito, éntrame ben. A educación sexual é moi importante. Moi importante. Moi importante. Fundamental, importantísima. E nós, bueno, ti é máis novo, pero nós non somos xeracións nas que se falase deso. No. Entón, eu creo que é moi importante, joder, é normalizar moitas situacións, e non ter aos fillos, as fillas en burbullas e tal, falar as cousas. Porque é algo que é biolóxico, facer. É como consumir despois alcohol e outras cousas, hai que falalo, quer decir, canta máis información haxa moito pico. Moitísimo. Pero eso para eso é para toda unha vida. O problema de todo isto é cando non queremos que
nos deixen informarnos que tal, no, o problema é eso, que a xente non sabe, cando non sabes actúas con medo, e o medo é o peor, digamos, o peor Total. elemento para moverse na vida, porque falas todo con baixo sospecho ou má. Eu, ahora antes de marchar, vinte no Carballo Interplay, con Andy. Con Andy, Chaichista, fenómeno. Ese tipo, tío. Eu levo anos falando con el, sígueme impresionante. Trabajando en Estados Unidos, falo galego así, desa maneira, e isto dalle nos morros a moita xente. Efectivamente, eu creo que isto a moita xente que toma decisións e que debería tomar máis decisións ou implicarse de outra maneira ou xestionar un pouco mellor todo o tema do noso idioma, pois diga, joder, pois sí que se pode, é que fácil, non? Increíble que teña que vir a gente de fora. É utilizando os medios que se utilizan hoxe en día, entón, pois, claro, claro, non pasa que cando non se quere é demasiado evidente que non se quere. Efectivamente. É moi triste dicilo, pero é eso. Efectivamente. Como te queres despedir? Pois non me quero despedir. Estou tan ben, tan a gusto que eu por mí quedaba aquí. Invitas a comer? Xa dixamos, nos coches poden pasar moitas cousas. Aquí sería Estás poniendo cariñoso. un mano a mano, pero bueno, eso tuve que dar un día para comer con calma e nada. Gracias. O de mellor despedida, darte as gracias a ti, despois do sobre. Bueno, con que me des o que teña dentro, xa está, os sobres para tirarlos, para reciclar. Nada, gracias de verdad, un placer. Para mí foi un placer, para min foi un orgullo, volvome a sentir ese síndrome de impostor, que non sei que cojones fago aquí, que carallo pinto aquí con Fede Pérez ao lado. Sí, faz o que queres, é o que che gusta. Boa, tío, para min é super emocionante. Cando faz o que che gusta, desaparece xa o do impostor, desaparece. Pensaremos moitas máis veces e falaremos de aquí a cando señas o tanatorio despedirme, dirásme, Federico, ao final... Non son moito de tanatorios, pero... Sí. Eu como haberá un bar ao lado, onde eu vai haberá un bar ao lado, e depois dixo, joder, tío, a ver se recupero, que me caeron as gafas. Gafas, Quería poñelas só. Así, para falar de tema serio. Así, Mobify. Cando morras te diré, joder, ainda outro día estuve con él, tío. Efectivamente. Ainda me pagou un bello xa mañán. Cajo un dios, nada. O que é a vida? Un día estás aquí, outro estás unha palada de terra por riba. Anda caracho, Efectivamente. Bueno, Fede. Un sabón un día ten. Pois un placer, tío. Gracias. Pouco faga falta. Agora vas por aí andando. Estamos na Cidade da Cultura. Sí. Dándolle aí unha vacina ou que deixes por aí. Culturízate un pouco. Ou un pino. Un tiro de eucalipto xa e demais. Eso non me entende, Non me entende que son de fora. No. Imaginaste que en Australia houbera unha plaza de Carballo. Ojalá, tío, eso sería... Sí. Vamos a buscar unha noticia para el mundo today. Xa ves se non la copian. Plaza de Carballos en Australia. Cuídate. Un placer. Gracias. Chao. Nada. Cuidado cos paus da luz que se botan. Ahora con o apagón non tanto chove. Chao. Chao, Fede, un placer. A ver que arranco ahora aquí. Ai Dios, que non me vai o coche. Fede Pérez, aí vai. Deixa ir, que maravilla. A min este podcast tamén me dá a vida. Dixen que sempre dixo que me trae pola calle da amargura, pero que me dá a vida. Dame a vida de conocer a xente maravillosa. Contradictorio, sí. Pero que non é. Hasta mañán! Ou hasta que nos vexamos, que carallo.